Mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Para mariñeiros nós. Levo toda a noite pensando e penso que somos parvos. Ainda vivimos nas cavernas. Calcar día vamos a quedar sin casa, e non nos vai quedar outra que ir vivir para unha furna. Efectivamente. Isto é unha ruína. Non se gana nin para pagar a carnada. Imos ter que meterlle gaviotas, tal como está o precio da sardiña. Eu que digo é porque non lle poñemos de carnada ñácoras de plástico, ou mesmo de barro de buño, que aguanta moi ben no fondo. É quen vai comer nácoras de barro? Non terás fiebre. A fiebre vale coller ti para do remazo do revés que che vou meter. Esas ñácoras non son para comer. Esas ñácoras son carnada para engañar os pulpos. Mira que o pulpo é moi listo, e non sei eu, É listo como ti. Pero tamén é curioso. E o pulpo sempre quere saber o que son as cousas. Neso sí que non se somella a ti en nada. A curiosidade matou o pato. O gato. O gato tamén. Pero Pedro do pato morriu por querer ver por dentro o tanque da gasolina. E acendiu o mechero. Pouco tempo o viu, pero viu ben iluminado. Eso sí. Pois desde o Neolítico. O único que non cambiou foi o uso de carnada na NASA. Porque por resto das artes, hoxe en día, fanse virguerías. Pois buño está aí ao lado, E ahora que a crisis da construción, xa non se fabrica ladrillo nin tella ninguna. Sí, señor, és listo como o pulpo. E conoces alguén de buño? Conozo. Ramiro é recastado de ali. E diz que tuvo un primo segundo vivindo ali tamén. Hai que falar con ele. Que nos introduza no ambiente de buño. Ti de buño? Si sempre disco que vive a 200 metros do mar e do monte. Monte profundo, Kobe. Pura selva. Iso é outro mundo. Unhas diferencias antropolóxicas enormes, mesmo como tratan o marisco. Mira que meterlle o logreiro ao marisco fresco. Xa solo por eso. Era para toralos a poñelos eles de carnada. Pero nós, pescos e mariñeiros, somos máis civilizados, carallo. Non en van anduvamos polo mundo adiante. Na mercante, nas plataformas, nos petroleros. Eu fui a Casablanca. E a can de ti tamén foi a ancla do barco. É igual que a ti. Nin se moviu del, nin conocía a ninguén. Os golpes de mar na proa do barco. Pois eso. Creo que vai ser mellor traer noso barro a facer nosa carnada artificial. Mira que para cocer o barro fai falta forno. Xa estás ti buscando problemas. E logo hai que cocelo, pois non queren eso. Pois sí. E para cocelo tamén facerá falta leña. Facerá. Definitivamente, Kobe, o monte non é o noso. Pois para pagar a sardiña ímonos ter que quitar do sol e sombra. Ai, iso sí que non, Pero estou pensando no que dixestes antes. De que son listo. Non. Neso non, Kobe. No das gaivotas. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Para mariñeiros nós.